Villares eloxia o traballo das peixerías na promoción da calidade do peixe e dos mariscos galegos. O conselleiro do Mar, Alfonso Villares, puxo en valor o importante papel das peixerías na promoción da calidade e sabor do peixe e mariscos galegos, ademais do seu consumo como parte dunha dieta equilibrada como a atlántica. Así o manifestou durante a visita á peixería Ollomol no municipio Coruñas de Ames, onde destacou os beneficios para a saúde que presentan os produtos do mar por a súa riqueza nutritiva e apostou por promover entre a cidadanía as súas propiedades culinarias. Entre todos temos que conseguir que cada vez consumamos máis e máis pescado e pescado de proximidade, acercarse ás nosas pescaderías, falar cos nosos homes e mulleres que están detrás dos mostradores ofrecendo pois esa calidad do mar, dos produtos do mar que temos os galegos. Pesca do litoral, pesca da nosa, pesca da que ao fin e ao cabo eu creo que somos un auténtico referente. É fundamental, ademais, que o consumo de peixe poder revitalizalo. Estes anos o seu consumo disminueu, pero temos que invertir esa tendencia. Por isto, destacou a importancia de lanzar campañas de promoción, como a Mar Galicia. Acercarnos a todo o noso territorio, a todas as nosas pescaderías, a todos os nosos povos é tamén, eu creo que é o camiño que temos que facer para que a xente se conciencia de que temos ao lado das nosas casas unha proteína de altísima calidad que é boísima para a salud e que ademais sería indispensable na dieta de todas as persoas. Nenos, maiores, homes e mulleres, eu creo que iso é algo fundamental. Falar da dieta atlántica é falar tamén de calidad de vida. Quen recordou que a cadea Mar Industria é estratégica para a economía galega, xa que dela dependen 50.000 empregos e representa o 5% do PIB de Galicia.